Son los mismos que buscan la perfección pasando por la escala cronológica.
de estas sentieron bellas las hormigas y las abejas. Son los mismos que perderon o anterio de llegar a ser deuses, renegan las esperanzas que produce sabiduría. Son los mismos que consideran o mito da torre de Babel como un castigo e renegan da vida fétida. Mas eu digo esta variedade de idiomas coa súa variedade de culturas é o símbolo, é o signo distinguido da nosa especie. O que nos fai superiores aos animais. Velaí vai a demostración. Un can de Turquía o ve igual que un can de Dinamarca. Un cabalo das pampas argentinas trincha igual que un cabalo de Bretaña. E sabedes por qué? Porque os pobres animais ainda están no idioma universal. Castelán. Loado sexa Deus por terme dado don da paga, por terme ensinado a decir rula, ueira, orla, ponte e fonte. Entón, sabendo estas palabras, era verdadeiramente dono da rula, da ueira, da orla, da ponte e da fonte. As minhas invencións e as miñas maxias teñen vagante un senso máis fondo. Por riba e por baixo do que eu fago, eu quixo e quero que a fala galega durase e continuase, porque a duración da fala é a única posibilidade de que nós duremos como povo. Eu quixo que Galicia continuase, e o lado da patria terreal, da patria que son terra dos mortos, hai esta outra patria que é a nosa fala. E se de min algún día, despois de morto, se quixese facer un eloxio e eu estivese dando erva na terra nosa, podería decir a miña lápida: aquí xace alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase mil primaveras máis. Álvaro, un beso. O problema do idioma de Galicia é o problema da cultura. Estamos fartos desa cultura estilizada que nos fora mamar de biberón. Nos queremos mamar de cultura da propia teta. Pedimos garantías legais para desenvolvemento natural do noso espírito. Porque queremos volver, presentarnos dignamente no mundo, levando, además, o ouro da nosa cultura, sabedoría manifestada, para ofrendarlo o acervo espírito da humanidade. Castelao, sempre Galicia. Por intuición da raza dominante, sabe moi ben cal é a eficacia do idioma en esta cuestión en desamais transición. Para eles, en España, non hai máis idioma que o castelán. Os outros son maneiras lamentables, descorteses, burdas, degeneradas de falar e imponse a súa eliminación por o ferro e o lume. Eles detrás do mostrador escoitan e entenden o galego, a que o falan. É un elemento para o axuste, pero non poden concederlle rango de idioma. Os galegos que se formaron nesta escola castelinizáronse fortemente e asemellando os seus xefes prohibiron aos fillos que falaran en galego, que era así como un pasado vergoñento, un antecedente lamentable e denigrante, castelano.